Bueno, a verdade é que é un acto moi bonito, non? Porque, bueno, daste conta de a cantidade de persoas que levan moito tempo adestrando, non? En este caso nunha comarca pois, que vive o fútbol dunha forma moi intensa como é a Costa da Morte, non? Cantidade de adestradores con currículos e con moitos anos adestrando e que é un recoñecemento que creo que merecen e que, bueno, se lles notaba super emocionados, bueno, moi bonito, non? Mi madre é unha cousa maravillosa, non? Nós que agora mesmo, estou metido no fútbol igual, porque non na pomada, non, pero son socio de Fisterra, vou todos os domingos ao fútbol, na casa, e bueno, digo que cando perdo Fisterra o paso fatal. Pero bueno, o Fisterra competiu ben, se baixa non pasa nada, porque competiron moi ben, houve algún partido que non estiveron á altura, pero en general competiron moi ben e o pueblo de Fisterra está contento. Que é o mismo fútbol, o que pasa que claro, vamos a ver, non hai tanta vistosidade ao mellor, entendes, porque xogando en terceira división, pois tes que ir ao positivo, ao mellor ese é o único que influye, pero eu digo que o fútbol é o mismo, o mismo. O que pasa que, claro, o fútbol xa sabes como é, cando se gana todo o mundo é bo, cando se perde todo o mundo é malo, senón mira para a selección española, hai unha semana non valía para nada, o outro día ganou 5-0 e xa son os campións de Europa, o sea que é así, non? O fútbol é así, vamos.